A vostede, señor Sánchez Bugallo, para dar resposta a ambas as dúas intervencións, ten a palabra a secretaria xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo da Xunta de Galicia. Moitas gracias, presidente, señorías. En relación coas cuestións que veño de escoitar, tal e como se expuxeron polos dous grupos parlamentares, compre indicar, en primeiro lugar, que a Xunta de Galicia considera que calquera fórmula de colaboración que permita afrontar melloras para a cidadanía debe ser valorada e apoiada, sempre cando contribúa a un manifesto interese xeral para o conxunto da poboación e non entre en contradición ou supoña unha vulneración do marco legislativo e das normas que resulten de aplicación. A este respecto, e dende o punto de vista da funcionalidade e da mobilidade viaria, a actuación que se pretende desenvolver na zona de Galeras por parte do Concello de Santiago non parece ofrecer dúbidas respecto da súa adecuación para mellorar as condicións de tránsito, tanto de vehículos como de peóns, e por extensión da calidade de vida dos veciños e veciñas desa zona e do conxunto da cidade. Cuestión aparte é a consideración do procedemento e das condicións nas que esa actuación poida levarse a cabo. No tocante a ese aspecto, a Xunta de Galicia, e en concreto a Axencia Galega de Protección da Legalidade Urbanística, está a analizar polo miúdo esta actuación dentro do expediente informativo abierto a raíz dunha denuncia formulada por unha plataforma en relación con esa actuación. Obviamente, mentres non se remate a instrución dese expediente e se adopte a resolución correspondente, a Xunta de Galicia non se vai pronunciar sobre a actuación ou non da adecuación do convenio asinado e das súas determinacións ao marco legal vixente, e, en particular, ao recollido na Lei 9/2002 de Ordenación Urbanística e Protección do Medio Rural de Galicia. En todo caso, e con carácter xeral, e sen que en iso presupoña a súa aplicación a este caso concreto, que, repito, está a ser obxecto dunha análise detallada dentro do expediente informativo en curso da Axencia de Protección da Legalidade Urbanística, paso a responderlle as cuestións que se formulan nas respectivas preguntas presentadas polos dous grupos parlamentarios. Con respecto á primeira pregunta que formula o Bloque Nacionalista Galego, a resposta está explícita no indicado anteriormente. A Xunta de Galicia está procedendo a analizar se o procedemento seguido se adecúa ou non ao legalmente establecido, a través da instrución dun expediente informativo que se atopa actualmente en desenvolvemento, razón pola que, a falta da súa resolución, non é posible concretar a resposta a este respecto. En relación coa segunda e derradeira pregunta do Bloque sobre se deben paralizarse as obras tendo en conta a oposición social, con carácter xeral teño que sinalar que non resulta procedente considerar que a través de formas de coacción ou de presión veciñal se poida reverter ou alterar o Estado de Dereito. A única xustificación para a paralización das actuacións, se estiveran a estar en curso, ten que vir motivada por unha clara e probada acción contraria a dereito, cuestión que é preciso determinar polos medios e canles establecidos e que neste caso e desde a perspectiva urbanística non se ten producido ata de agora. Polo que respecta ás dúas primeiras preguntas do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia sobre a posibilidade de facer unha rampla de acceso a un garaxe privado a través dunha zona verde pública sen modificar a cualificación como zona verde e sobre a posibilidade de ceder unha zona verde pública sen modificar a súa cualificación, compre sinalar que a Lei 9/2002 de Ordenación Urbanística e Protección do Medio Rural de Galicia, no seu artigo 53.1, epígrafe E, establece que os plans xerais de ordenación municipal conterán, entre outras, as seguintes determinacións de carácter xeral. Estrutura xeral e orgánica do territorio, integrada polos sistemas xerais determinantes do desenvolvemento urbano e, en particular, polos sistemas xerais de comunicacións e as súas zonas de protección, de espazos libres e zonas verdes públicas, de equipamento comunitario público e de servizos urbanos. A SEMADE engade o artigo 54 desa mesma lei
dentro das determinacións exixibles para o planeamento en solo urbano consolidado, que é a que eses plans xerais de ordenación municipal conteñan en solo urbano consolidado unha serie de determinacións entre as que se atopa a delimitación dos espazos libres e zonas verdes destinados a parques e xardíns públicos, zonas deportivas, de recreo e expansión, indicando o seu carácter público ou privado. En todo caso, e polo que respecta ao asunto que nos ocupa, haberá, en primeiro lugar, que analizar o carácter do espazo libre público dimanante da ordenación do estudio de detalle do ámbito OE3 Rúa Galeras, aprobado definitivamente polo Concello Pleno en data 25 de xuño de 1992. Estudo de detalle que foi incorporado ao Plan Xeral de Ordenación Municipal de Santiago de Compostela, actualmente vixente, aprobado por ordes da Consellería de Política Territorial, Obras Públicas e Vivenda en datas 3 de outubro de 2007, unha primeira aprobación parcial, e do 1 de setembro de 2008, a segunda aprobación e a aprobación definitiva do plan, en virtude do establecido na disposición final oitava dese mesmo plan, considerando a definición que o artigo 137 da normativa do plan contén sobre o sistema de parques, xardíns urbanos e espazos libres. Igualmente, haberá de estudarse e que, de forma que quede indubitadamente acreditada a condición do aparcamento ao que dá acceso á rampla proxectada. E será daquela, tras determinar a cualificación do espazo libre e do aparcamento de referencia, cando cumprirá analizar as posibilidades, o mecanismo procedimental e o título habilitante necesarios para a implantación de calquer tipo de construción, uso ou actividade nese ámbito, en relación coas determinacións establecidas ao respecto nas ordenanzas correlativas da normativa vixente do Plan de Santiago de Compostela, nomeadamente os artigos 203, 204 e 205 da normativa dese plan sobre aparcamentos públicos, definición e regulación, accesos e condicións, e os artigos 206 a 212 sobre o sistema de parques e xardíns e acceso aos edificios dende eses parques e xardíns. Canto á terceira cuestión do Grupo Parlamentario Socialista, na que se plantexa se é preciso o requisito do informe previo da Comisión Superior de Urbanismo de Galicia para cambiar a cualificación dunha zona verde, teño que sinalarlle que a exixencia do informe previo da Comisión Superior de Urbanismo de Galicia está limitada legalmente aos supostos nos que se exixa a tramitación dun expediente de modificación de planeamento, nos termos que sinala o artigo 94.4 desa Lei de Ordenación Urbanística e Protección do Medio Rural de Galicia, que establece textualmente que, cando a modificación dun plan urbanístico afectase a terreos cualificados como zonas verdes ou espazos libres públicos, a súa aprobación requirirá o previo informe favorable da Comisión Superior de Urbanismo de Galicia. Canto a cuarta pregunta, teño que sinalarlle que ata o momento non consta iniciado expediente de modificación puntual do plan, motivo polo cal é imposible que fose sometido á consideración da Comisión Superior, consideración da Comisión que se produce no momento en que a modificación ten concluída a tramitación municipal, isto é, tras a aprobación provisional plenaria e xustamente e inmediatamente antes da aprobación definitiva por orde da Consellería. En quinto lugar, pregúntase se a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras ten coñecemento da modificación de facto do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Santiago. Nese senso, compre sinalar que as únicas modificacións sobre as que a Consellería toma coñecemento son as que lle son comunicadas polos respectivos concellos conforme as determinacións que veñen sinaladas no marco normativo e non se produxo ata o momento. Por último, xa, en referencia á última cuestión formulada na iniciativa do Grupo Socialista sobre as previsións de actuación da Axencia de Protección da Legalidade Urbanística respecto da actuación mencionada que agora nos ocupa, como xa teño indicado reiteradamente ao longo desta miña intervención, teño que reiterar que a Axencia para a Protección da Legalidade Urbanística ten aberto
un expediente informativo sobre a cuestión e que na actualidade está procedendo a recabar todos os datos e informes do propio Concello e o análisis correlativo da normativa municipal e da legislación urbanística que considera necesarios para poder completar o expediente, en consecuencia, poder proceder á súa resolución. É dicir, está a actuar, tal e como lle corresponde, no desenvolvemento das súas funcións e atribucións asignadas polo artigo 213 da LOA. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora secretaria xeral. Réplica agora do